Dime tu nombre y de qué empresa eres. Julio Paz Urbalín, secretario del Comité de Empresa Urbaser de Lugo. Urbaser, que está en conflicto aquí en Lugo hace más de un mes. 33 días. ¿A causa de qué viene ese conflicto? Bueno, a recortes de derechos ya adquiridos, congelación salarial desde el año 2011 y un compromiso no cumplido por la parte empresarial. ¿Y esos recortes de derechos adquiridos, qué tipo de recortes son? Uno es antigüedad, donde pretendían recortar 3 tramos de la antigüedad adquirida ya hace muchos años, y en IT, asuntos propios y la congelación salarial como venimos teniendo desde el año 2011. Se habla por Lugo y se dice que en los tiempos que corren, que sí, que hay que ajustarse un poco el cinturón, quizás, y que todo el mundo está deseoso de trabajar en Urbaser. ¿Lo ves así? Bueno, es fácil hablar ou é fácil falar ahora de esa... queremos entrar a traballar en Urbaser, pero eu levo 28 anos, non hai tanta xente que se preste a retirar o lixo da calle, nin é menos barrelo. Evidentemente, o momento en que vivimos é difícil, pero é difícil para todos. Pero se encima de algún xeito privamos a xente que ten traballo, que aporte e que teña ese consumo interno, dificilmente vamos lograr que laboralmente se sitúe o mercado en unha posición con menos paro. Si todo o mundo non gastamos, non consumimos, nin tan siquiera internamente, evidentemente o posto de traballo de moito empleado de hostelería, moito empleado de comercio textil, o que é tecido industrial daqui de Lugo, evidentemente peligraría. Eso por un lado. Por outro, nós non estamos pedindo nada exagerado de ningún xeito, porque a nosa proposta inicial era para o ano 2014 un 0% e un 1% para o ano 2015, por lo tanto, a nivel económico é algo que se axusta a unha realidade aquí. Que é o que pasa? Que, bueno, a unha empresa como Urbaser, que pertenece ao grupo ACS, é moi fácil manexar os medios de comunicación, é moi fácil dicirlle a xente que ganamos unhas cantidades que para nada que se corresponden á realidade, pero que a población en xeral cree máis en esa empresa grande que en un grupo de traballadores que, como dixen antes, o único que facemos é barrer as calles de Lugo, telas limpas e retirar o lixo das súas rúas. Pero bueno, forrado estáis porque cobráis muy bien, o sea, es lo que se dice, tenéis 3 pagas, es verdad todo eso. Claro, tenemos que estar a hostia de contentos porque, como dice a empresa, cobramos 33.000 euros. Nós o que estamos esperando é que a empresa nos poña un convenio donde firmemos 3.000 euros, porque, o sea, 33.000 euros, porque, vamos, o firmaríamos mañá mínimo. 33.000 euros son moitos euros que, evidentemente, non hai ningún compañeiro que os cobre. Pero que, ademais, non hai ningún compañeiro falando incluso de conductores que traballan de noite, que sería a categoría que de alguna maneira percibiría máis, posto que ten ese dereito a cobrar o 25% sobre o salario base en plan de plus nocturno, porque a lei, evidentemente, non é unha cuestión do convenio, calquer traballador que traballa de noite cobra ese plus nocturno, e nin eses tan siquiera dan chegado. Despois temos o aspecto da antiguidade. A antiguidade é algo que se vai superando cos anos de servicio, cos anos prestados, e que é un reconocemento precisamente a eses anos prestados. Vai por tramos, vai enseña de bienios, trienios ou quinquenios, a medida que vas chegando a certas edades vas cumplindo en tramos de 5% en 5%, e vas percibindo cando che corresponde, pero claro, sean bienios ou trienios ou quinquenios, evidentemente tens que esperar a cumprir esa premisa. Se tú lle quitas a un traballador de aquí esa antiguidade, o sea, un traballador que empeza ahora mismo a traballar, hasta que o primer tramo de antiguidade, o traballador vai a percibir 1.048 euros, que é o que vai levar para a súa casa. 1.048. As pagas, claro, son 4 pagas, xa están publicadas, nós non escondemos nada, xa se publicou a tabla salarial, xa se publicou todo eso, pero as 4 pagas extraordinarias é un dereito que temos adquirido desde moito antes do ano 96, que foi cando entrou aquí Urbaser. Por lo tanto, non estamos a esconder absolutamente nada. As pagas son un reconocimiento, como todos sabemos, son de vengos anuales, por lo tanto, non temos nada que obxetar en ese sentido, pero sí
non é o suficientemente eso como para dicir que os traballadores daqui ganamos 33.000, 28.000 ou 40.000 como saliu en algún medio de comunicación no seu momento. Vale, a vosotros os paga Urbaser, pero Urbaser a la vez de quién depende? Urbaser evidentemente depende do Concello de Lugo, que é o que o contratou. É triste que se saquen as cifras exageradas ou non exageradas, pero en este caso exageradas, do que gana un traballador de Urbaser, e que non se saquen as cifras que realmente gana Urbaser en esta concesión. O mellor sorprendería ao ciudadano o que se eleva realmente Urbaser desta concesión e na cala ademais non invirte absolutamente nada en esta cidade. ¿Manejas las cifras que se llevó Urbaser por concesión? As manexamos relativamente, evidente, porque sempre se escapan flecos, pero nós sabemos que Urbaser se leva anualmente daqui 8 millóns de euros brutos, só vamos dicir nós, para que naide nos corrixe, pero deses brutos evidentemente hai un porcentaxe que é moi alto. A parte deso, Urbaser leva moitos anos prestando outro tipo de servicios con personal que é de limpieza, de recollida viaria de noite daqui de Lugo, e que naido está controlando, pero está facendo con personal que está adscrito simplemente a recollida de lixo de aquí e limpieza viaria, como dixen. En cambio vaise facer un servicio privado, como por exemplo se estuvo prestando a Mercadona, que se cobra a parte do Concello, pero non está contratando personal para facer ese servicio que contrata a nivel particular, sino que o está facendo con personal de aquí. Por lo que estás diciendo entonces, ese servicio que Urbaser presta, digamos, a Mercadona, que es el caso, lo estamos pagando los lucenses. Evidentemente porque están utilizando o personal que estamos traballando para o servicio das rúas de Lugo. O sea, anda todo en el presupuesto. ¿Qué excusa de Urbaser para no querer actualizar, digamos, el convenio, para no querer dar vuestras exigencias? Bueno, a excusa máis clara que deu é que a partir de novembro hubo que pagar o plus de transporte a pasar al cotizable. Eso parece ser que lle supón 52 ou 53.000 euros ao ano, pero quero recordar a todo o mundo que nós en eso non temos nada que ver, quer dicir, eso foi unha reforma que fixo o propio goberno do PP, que eles ademais ben conocen como empresa integrada no grupo ACS. Desde o momento que sacan esa lei donde hai que cotizar polo plus de transporte, tamén ao mesmo tempo o traballador temos que cotizar por ese plus de transporte, polo tanto estamos percibindo líquido para levar para as nosas familias un pouquiño menos que fai un ano e que fai 2 e que fai 3. Polo tanto, o que non se nos pode achacar aos traballadores ou intentar que de alguna maneira nos compensemos o que fai un goberno cunhas leyes deste tipo. En tal caso será a propia Urbaser a que teña que manifestarse diante da Moncloa para dicirlle ao señor presidente do goberno que non saque esa lei. Vale, aquí estamos en Lugo, que digamos gobierna el socialismo. ¿Qué respuesta dio el señor Orozco a vuestros pedidos? Bueno, dende o principio o alcalde de Lugo realmente o único que fixo foi apoiarse na empresa, apoiala, darlle bocanadas de aire frío en todo este conflicto, non dar un golpe definitivo da mesa para que esta empresa se sentara con intención de negociar real. Por lo tanto, bueno, está claro que é unha parte importante de responsabilidade que ten o Concello de Lugo en este conflicto. Urbaser, ¿cuántas veces se sentó a negociar con vosotros el conflicto? Urbaser sentouse con nós a negociar desde o 19 de marzo, máis ou menos, quero recordar así de memoria. Tuvemos sobre 8 reunións, e non hubo máis porque a dirección de Urbaser sempre se preocupou de alongar esas reunións, non? Se te reunías un día, tardabas outros 15 días en reunirte, etc. Hasta que chega o momento deste conflicto donde nós, evidentemente, por ese mantemento de recortes en todos os sentidos sociolaborales e económicos, evidentemente o 26 de maio nos convocamos a esa folga porque xa non había forma de seguir para adiante con esa negociación.
e, aínda así, se nos convocou po día 2 de xuño. Nos advertimos, cando se nos convoca po día 2 de xuño, advertimos que podíamos habernos reunido o 23 e o 26 de maio, que tiñamos esas datas perfectamente articuladas para reunirnos. A contestación de dirección de Urbaser que tiña a xenda moi ocupada, e bueno, pois fomos a ese 2 de xuño, e a nosa sorpresa é que o bloqueo era inminente por parte da empresa para non seguir con esa negociación, pero aínda así se nos convoca para unha nova reunión, pero o día 6 de xuño, cando xa estaba a folga convocada para o día 9. Desde o día 2 ao día 6, evidentemente, pasan esos 4 días, no cual nos insistimos en que estábamos dispostos a estar toda a semana negociando. Isto era o día 2, era xuño, podíamos estar o martes, o mércoles, o xoves e incluso o venres negociando, pero a resposta da empresa foi exactamente igual. Non hai axenda para reunirse aquí, entonces vámonos ao día 6 de xuño. Do día 6 de xuño, pois evidentemente, pois hai un novo contacto o domingo 8, donde xa automáticamente en ese intre fúmonos a ese aplazamento da folga de 23 horas que xa está publicado en todas partes, pero o cual foi simplemente unha maniobra máis de Urbaser, posto que nin tan siquiera se presentou a esa reunión. Polo tanto, nos demos un plazo de 23 horas, non serviu para nada, o Concello non, que era sabedor, tampouco fixo nada, e a partir de aí empezou a folga do lixo. Vale, una vez declarada la huelga, una huelga de basura conlleva un riesgo sanitario que es evidente, ¿verdad? Hay unos servicios mínimos que cumplir. En la prensa, sale en mucha prensa que os negáis a cumplir esos servicios sanitarios. Bueno, vamos a ver, nos os servicios os temos recurridos, os servicios de emerxencia esenciais sanitarios sempre os fomos facendo desde o que permitiu a empresa, porque ao principio queremos recordar que non permitía nin o acceso a instalacións, nin sacar esos camións para atender hospitales, nin nada. De feito, temos constatado o noso ofrecemento por escrito, e así a contestación da empresa, e evidentemente nós non podemos facer máis. Cando realmente se nos require po servicio, se nos require efectivamente cando xa hai unha posible alerta sanitaria, cando o Concello o require que no plazo de 2 horas se cumpla con ese riscos sanitarios declarados pola Consellería de Sanidade, e en ese momento sí que hai unha chamada da empresa para dicirnos o que pensábamos facer. Nós xa tiñamos claro o que pensábamos facer, posto que por escrito xa o habíamos anunciado que nos ofrecíamos a recoller todos eses puntos. Polo tanto, o único que fixemos foi cumplir ca nosa responsabilidade, que era atender eses puntos esenciales e a maiores eses puntos de risco sanitario cando son requeridos pola Consellería de Sanidade. Hai un requerimiento do Concello á empresa Urbaser que en ese plazo de 2 horas había que estar recollendo eses puntos. Vale, también sale en la prensa tanto escrita como en las radios, que vosotros no acatáis una decisión judicial, que el juzgado os manda los servicios mínimos y que no acatáis. Bueno, é moi fácil manipular na prensa, sobre todo por parte de Concello e por parte de Urbaser. Nos o que recorrimos os servicios mínimos, e nos servicios mínimos nos pedimos unhas medidas cautelares que son as que non admite, por así dicilo, son as que non admite o xuez, en este caso, que dirime esa historia, pero para nada en ningún momento entra no fondo da cuestión, nin se son abusivos, nin se non son abusivos ou deixan de selo, non? Polo tanto, o único que se está a falar aquí son de unhas medidas cautelares que nos pedimos, e que o xuez non entra en esas medidas cautelares, ou dice que non é preceptivo esas medidas cautelares. A partir de aí, o tema de servicios mínimos e toda esa historia evidentemente está no xulgado e vai a ter o seu xuicio cando corresponda. También hubo en Lugo, en cierta zona de Lugo, quema de contenedores y se le echa la culpa a los trabajadores directamente. Bueno, nosotros ya lo hemos dicho por activa y por pasiva, no tenemos nada que ver en ese sentido con nada de eso. Creo que a folga en Lugo está moi vista no sentido da nosa responsabilidade de cara a ese tipo de actos que ao mellor sucederon en outros sitios. Non
non é unha folga que esta plantilla aderive en ese sentido, non? E polo tanto, bueno, non tivemos nada que ver nin en ese nin outro xeito. De feito, hasta a propia Policía Nacional descarta totalmente que seña un acto pola xente da folga, non? Recordade a población que xa antes desta folga xa había bastantes problemas ca queima de contenedores, e eso sabémoslo precisamente os traballadores do Urbaser, posto que hai unha certa época que se queiman bastantes contenedores, polo tanto non é unha cuestión da folga, non? Sobre las palabras de Jaime Castiñeira, del representante del PP de Lugo, que dijo que lo único que os interesa es ser funcionarios. ¿Qué te parecen? Bueno, eu xa nos medios públicos o dixen varias veces. Non sei onde se sacou eso, non sei cal foi a pretensión desas palabras, se de cara á ciudadanía ou de cara incluso a insultarnos a nós, porque había que darlle varias interpretacións, pero que si é certo que en ningún medio público, nin tan siquiera privado, nin en unha mesa de comité de folga, ningún traballador nin ningún membro do comité de empresa para nada nin dixo nin se expresou en ese sentido. Bueno, ao señor Jaime Castiñeira dicirlle que somos barrendeiros, ignorantes podemos ser algo, pero tontos de todo non somos, posto que xa sabemos perfectamente que para ser funcionario hai que pasar unhas oposicións. ¿Y en qué punto estamos hoy, 33 días después del inicio de la huelga? Bueno, estamos en un punto difícil, sobre todo en un punto difícil porque se volve a reincidir por parte da empresa Urbaser en esa vulneración da folga, en esa vulneración do dereito de folga, traendo outra vez xente de fora de outras concesións que non o pode facer, saben eles que non o poden facer, para traballar e quitar a basura indiscriminadamente de Lugo, atentando evidentemente unha vez máis contra os traballadores da empresa aquí en Lugo. É evidente, esa é a segunda vez ou terceira vez que o fai, é unha reincidencia, pero é curioso que pase en un momento, en este momento, posto que ayer ou onte o Concello de Lugo dá esa noticia de intervención en 48 horas da empresa Urbaser se non soluciona o tema de riscos sanitarios e emerxencias sanitarias, cuestión que ademais entendemos que estamos cubrindo perfectamente nós, eso que non temos todos os materiais a nosa disposición, porque os camións de carga lateral e cisternas foron sistemáticamente secuestrados do centro de traballo e non nos deixan utilizar, polo tanto temos menos material para utilizar, pero aínda así estamos acudindo nós a eses puntos de risco sanitario. E por un lado anúnciase por parte do Concello esa intervención en 48 horas e por outra parte se lle permite a empresa Urbaser que hoxe, a día de hoxe, vulnere traendo xente de fora a traballar a concesión de Lugo, pero que a maiores seña protexida pola policía local, incluso reforzada. Entonces, como mínimo é unha incongruencia e xa entendemos que para nada vai haber esa intervención este lunes que ven. Nada máis. Vale. Listo. Muchas gracias. Esperemos que consigáis algo.